Buenas tardes a todas y a todos. O primeiro que teño que decir é que lamentablemente non a búsqueda que fixemos ao longo do día de hoxe, dadas tamén certo as condicións meteorolóxicas, foi improductiva, non se deu localizado a avioneta e bueno, sí que teño que decir que o traballo foi intenso, que participaron moitísima xente tanto de medio rural como de medios de Guardia Civil. Ao longo dos días foron se incorporando tamén, e aproveito para dar as gracias a medio rural por a colaboración que está tendo co goberno neste caso, e bueno, dice que se peinou prácticamente toda a zona da vertiente galega hasta términos de fronteira de Portugal. Tamén síguese traballando neste momento máis alá da fronteira, e pasando a zona de Ermesende, de Lubián e toda esa zona, tamén se está en contacto con eles, e hacia a zona de Pías e hacia a vertente de Viana tamén incluso agora se estará traballando por ali, e da zona de Canda hacia Godiña, pois se fixo un barrido importante, evidentemente terrestre, non? E lamentamos moitísimo que as condicións meteorolóxicas non fixesen posible a vista aérea. Fixose un pouco de traballo pola mañán co helicóptero da Guardia Civil, pero logo tuvo que parar, non? E se intensifique máis esta labor. Estamos valorando colaborar máis intensamente tamén coa zona de Zamora, e vamos a ver que si a meteoroloxía nos abre algunha ventana na niebla, vamos a ter aquí perfectamente o helicóptero todo momento, aproveitar cualquier indicio de posibilidad que nos permita peinar esa zona desde o aire para ir acotando xa zonas, e mañán retomaremos outra vez coa xente pois algunhas das zonas que xa pois, pateamos e peinamos, e ampliaremos máis zonas ao respecto, e lógicamente vamos a coordinarnos máis con Zamora tamén para potenciar pois os efectivos que teñen ali, entendendo que aquí non conseguimos localizar aínda, pero bueno, é posible que tamén poida estar na zona de Castilla, digamos, de Zamora, non? E polo tanto, iso é o que teño que decir. Lamentablemente, o esforzo hoxe non deu resultados positivos. Esperemos que no día de mañán poidamos ter algún resultado positivo e nos acompañe un pouco a meteoroloxía, que creemos que é fundamental para que, dada a situación que temos de montaña e dada a situación tan complicada, sería fundamental, ¿no? Se sigue trabajando, nada de recibimos, y está, o único que ya trasladamos é que os corpos e forzas de seguridade do Estado e o Estado e a propia persona da Xunta de Galicia vai poner a disposición esta familia e os medios necesarios para topalos o antes posible. E claro, lamentablemente temos que decir que, bueno, que non podemos, xa se ve, non? Evidentemente que os medios aéreos son fundamentales, e hoxe non podemos contar con eles, e agora, pois, bueno, estará aí un momento con nós e falamos con... Que sabemos do piloto? Bueno, ya tiña algún dato? Pois o piloto non sabemos nada máis co que teñamos pola mañá. Se chama Alfonso, creo, Santiago, perdón, e bueno, nenos, e nada máis. Sevillano, sí. E sobre os medios, podemos dar algunha cifra concreta de cuántos medios estuveron traballando durante o día de hoxe aquí? Bueno, hoxe probablemente tuvéssemos desplazados como máis de 60 vehículos, e bueno, probablemente moto, helicóptero. O helicóptero tuvo tamén aí, e o vamos a ter aquí localizado. Tamén temos localizado a compañía de montaña, por si se localiza en algún momento en unha zona que sea difícil de acceder, para que inmediatamente accedan, ter que trasladalos e a que veñan ao lugar.